Endesa empapelaba os principais xornais do Estado con propaganda sobre as súas medidas para encarar a emerxencia climática, no que eu entendín, e creo que moita xente así o fixo, nun obsceno exercicio de propaganda de cara a que esquezamos que Endesa durante moito tempo foi parte do problema. Agora que toca a súa conta de beneficios, pois se anima a abordar outro tipo de medidas, eso sí, deixando tiradas a moitas persoas, traballadores e traballadoras. Dende a Marea Atlántica tampouco queremos contribuir aos lavados de cara do Partido Popular. En primeiro lugar, porque presenta como solucións medidas e políticas que en realidade están na orixe do problema, dende as políticas de residuos centralizadas nun punto de Galicia para tratar o lixo que procede de todos os lugares do territorio, ata utilizar o eucalipto como sumidoiro de CO2 nun pretendido impulso da industria forestal que lle quere dar pulo ao rural. Eu creo que darlle pulo ao rural, que efectivamente é unha das medidas básicas na loita contra o cambio climático, se debe facer mantendo os servizos públicos para empezar e a multifuncionalidade do monte dos ecosistemas. Pero non só por iso, senón porque a estrategia galega non cuestiona o modelo económico de produción e de consumo. O 60% das medidas previstas ata 2023 non teñen calendario nin orzamentos e deixa o fomento das enerxías renovables á iniciativa privada. O señor Feijóo, últimamente, coa crise de Endesa, se queixaba da improvisación e reclamaba unha transición xusta, que efectivamente ten que ser xusta. Pero cando fala de improvisación se esquece de que o PP gobernou tanto en Galicia como no Estado durante moitísimo tempo e que tivo moito tempo de preparar esta transición enerxética e de adoptar as medidas necesarias e se empeñou de maneira teimuda en facer o contrario.